Ola, como están? Finalmente, o Pleno Ordinario do mes de xuño mantense na data prevista e celebrarase o próximo xoves. Peso e BNG non cederon as pretensións do alcalde que onte convocou unha xunta de voceiros que se celebrou esta maña e que durou exactamente dous minutos. Tempo da bondo para que quedara novamente en evidencia que calquera acordo entre o goberno e a oposición é a día do xe case misión imposible. Era a imaxe que se quería evitar, pero previsiblemente repetirase o vindeiro xoves no pleno ordinario do mes de xuño. As bancadas do PP volverán quedar prácticamente valeiras nunha sesión que o alcalde pretendía aprazar, pero que PSOE e BNG consideraron oportuno manter na data establecida. Así o manifestaron nunha xunta de voceiros que durou exactamente dous minutos e da que non houbo fotos por expreso desexo da oposición. O remate o alcalde insistía en que o lóxico sería ter suspendido o pleno porque o concello está nun momento de transición. A verdade é que a proposta miña iba no sentido de que de que, bueno, que estamos nun momento de transición, que todavía hai pois eh, nove concelleiros que teñen tomar posesión próximamente, que entonces parecía oportuno aprazar eh, pois posiblemente o pleno ordinario do mes de xuño eh, posiblemente para máis adiante, para mediados do mes de xullo. Bueno, eh, parece máis oportuno celebrarlo, co cual se mantén a orde do día, ainda que a orde do día pois é, é moi reducida, iso é todo. Ángel Currás recoñeceu que a orde do día do pleno será máis limitada que noutras ocasións e que, admite o alcalde, as comisións informativas non se puideron celebrar pola falta de concelleiros. E, por tanto, se desenvolve exactamente igual. O que se vote ou non se vote, pois xa se verá ali, pero iso non é preocupante. Non? Pero vai levar menos asuntos ao grupo de goberno que os previstos inicialmente? Claro, pero é que non houbo comisións informativas precisamente pola ausencia dos concelleiros nos últimos días. O alcalde asegura non estar preocupado polo feito de que o PP vai a estar en minoría no pleno de xuño. Curras asegura que se algún punto non sai adiante, serán cousas da democracia. Pois pues esa era a lectura que fai o alcalde da decisión adoptada na xunta de voceiros, pero a de BNG e PSOE e outra. Os dous grupos entenden que a proposta de atrasar o pleno contradía os argumentos do PP de que o Concello está funcionando con total normalidade, Vale a contar con só so 4 concelleiros, só so 2 deles con competencias. Rubén Cel e Paco Reyes tamén quixeron explicar por que non hai foto desa reunión co alcalde. Venega e PSOE entenden que o aprazamento do Pleno Ordinario de Xuño non estaba xustificado e preguntanse por que o alcalde fixo esa proposta cando mantén que o Concello de Santiago está funcionando con total normalidade. O nacionalista Rubén Cela e o socialista Paco Reyes creen que o Executivo entra en contradición e aseguran que hai asuntos que precisan ser debatidos canto antes. E certamente, a situación deste Concello eh, é a que e que, polo tanto, pues, O alcalde se ve abocado a pedir eh, ese aprazamento, porque temos unha situación eh, absolutamente anómala, onde solo quedan catro concelleros neste momento de 13 do Grupo do Partido Popular. Son necesarias eh, o seu tratamento no Pleno de Xuño e non ten eh, sentido de abondo... E alongalo retrasando, por exemplo, dúas mocións que nos levamos entendemos que son claramente urxentes e para tratar e para cortar precisamente nese pleno. Un delas ten que ver cun plan de apoio a alimentación infantil que ten que ver precisamente con todo o proceso de manter abertos os comedores escolares durante as vacacións estivais. Iso si, sí, tanto Venega como PSOE aseguran que non van a aproveitar a minoría na que estará o goberno nesa sesión para presentar algunha outra moción que non tiveran prevista. Rubén Cela e Paco Reyes tamén lamentaron que o alcalde quixera facer unha escenificación coa xunta de voceiros desta mañá. Bueno, pedímolo por activa e por pasiva, e esa xunta de portavoces non se presentou. Claro, eh, non dese ser curioso que, cando sí que lle interesa o Partido Popular, pois pues sí que se poden facer estas cousas en tempo récord e desta maneira. E ¿no? máis, daquela vez, se si lembrares, hasta eh, o señor alcalde facía acusación moi pouco verosímil de que nos pedíamos aquelo porque nos queríamos sacar unha foto con ele. Non, pois pues evidentemente non é unha das minhas grandes apetencias sacarme eh, fotos con o señor Ángel Curras, nin daquela, nin, nin oxe. Quen propuso esta xunta de voceiros que tivemos lugar hoxe? E convocou os medios dicindo, ademais, que só so gráficos non fomos nós. Foi o Partido Popular, concretamente o alcalde Ángel Currás. Do mesmo xeito que tamén teño que decir, es que, ainda que por responsabilidade institucional, onte non tuvimos o máis mínimo problema en levantarnos do pleno e ter unha reunión co alcalde, co que todavía é alcalde, pois tamén teño que decir que foi unha escenificación. Supoño que para buscar unha foto que nos dende logo non queríamos. Así as cousas, Venega e PSOE recoñecen que o pleno de xuño estará escaso de contidos. En calquera caso, din non será a primeira sesión na que sexan máis as propostas da oposición que do goberno. Pero máis alá da súa valoración do acontecido na xunta de voceiros, Rubén Cela deixaba esta mañá un anuncio relevante. O BNG vai recurrir pola vía xudicial o novo goberno de Santiago por contar con maioría de concelleiros non electos. O voceiro nacionalista explica que esta configuración do executivo choca frontalmente ca Constitución que, sin nada cosedís, deben ser elixidos polo pobo. Cela sinalo que o BNG opta pola acudir á xustiza despois de que o PP fixera oído xordos as súas peticións, primeiro de, desem... de disolver a corporación para convocar eleccións anticipadas e despois de que o novo goberno estivera formado por membros da lista electoral do Partido Popular. O vocero nacionalista lembra que hai sentenzas que poñen en dúbida o papel dos concelleiros non electos e que establecen que estes edís non poden ser alcaldes ni membros da xunta de goberno. O Gabinete Xurídico do Bloque está ultimando os detalles dese recurso convencido de que que o novo goberno non é democrático. O que vamos a plantexar é que o que non nos parece eh que o que non nos parece democrático e o que non nos parece eh concorde co espírito do ordenamento jurídico vixente é que se poida configurar un goberno municipal onde a maioría dos seus membros non pasaron polas urna. Eso que vamos a plantexar. Como no seu día, noutros concellos plantexaron pois, pues, que non lles parecía normal que un concelleiro non electo puidera ser nomeado alcalde. E, en primeira instancia, pois, pues, houve sentencias que ratificaban esa opción, pero, finalmente, pois, pues, por exemplo, o Tribunal Constitucional acabou ditaminando que eso non se pode facer. Por este anuncio do BNG, preguntamos xa tenente de alcalde que non xamos ou nada preocupada Por ese recurso, Reyes Leis cree que se houver alguna vulneración da legalidade na configuración do novo goberno, a Xunta Electoral Central xa se pronunciaría o respecto. En canto a sentenza do Tribunal Constitucional, que sinala que os conselleros non electos non poden formar parte da Xunta de Goberno, a Edil entende que non é aplicable o caso de Santiago, porque as persoas que formaban parte da lista do PP renunciaron a ocupar as súas actas. Para Reyes Leis, a oposición segue intentando parar a administración a calquera prezo. O seu problema é saber se si o bloque vai a manter de cabeza de lista os vindeiros nas vindeiras eleccións e ten que facer ruido, non? pero creo que este momento era un momento de responsabilidade, era un momento de poder demostrar que están aquí para sudar a cidade, eh, de intentar eh, botar unha man ao Concello, ao, ao Goberno, para poder sacar o Concello e eh, a xestión adiante, que é o que estamos a facernos eh, levan tres anos intentando parar a esta administración e intentando boicotear todas as actividades que, que se querían desenvolver e eh, non o conseguiron. Por certo que Reyes Leis tamén asegurou que se si, o pleno da próxima semana vai ter poucos asuntos é porque non hai máis temas que levar a sesión e non por a falta de concelleiros que impedirá celebrar comisións informativas como aseguraba o alcalde. A Edil cree que a normalidade da xestión municipal se demostra en xuntas de goberno como a celebrada esta mañá que aprobou unha adenda ao convenio o convenio co Ministerio de Fomento para as obras da Praza de Abastos. Se todo marcha segundo o previsto, en xullo poderían retomarse as obras da Praza de Abastos despois de tres meses de paralización. O primeiro paso deuno hoxe a Xunta de Goberno aprobando a adenda ou novo convenio co Ministerio de Fomento, toda vez que o anterior quedou caduco porque previa que a reforma estaría rematada a finais do ano pasado o novo acordo establecerá un novo orzamento de case 2,3 millóns de euros para as obras, dos que o Ministerio de Fomento aportará 1,3 millóns, a Consellería de Economía preto de 350 mil e o Concello 570 mil. Reyes Leis explicaba que queda pendente a reforma da Praza de Abastos. Agora faltan só so, por remates na o no que sería a aula gastronómica, pero moi pequenos na parte da cociña e despois quedarían eh, simplemente pues, alguna modificación de algunhas zonas que, que están a, bueno, a ter por algún problema. E despois temos a, a, parte da nave 5, claro, así. Esa, esa está, esa está completa, hai que facela completa, sí. Xa o sea, están indenizadas todas as persoas que teñen que desalosar esa nave, simplemente están á espera de que se lles comunique cando comenzarían as obras para que podan deixar libre o espazo e poder facer a obra libre. Noutra orde de cousas, a Xunta de Goberno autorizou a celebración de 267 cacharelas de San das que 62 son públicas e 205 privadas. 85 terán lugar no ámbito urbano e 120 no rural. Doutra banda, o Executivo aprobou hoxe os prazos para a formalización da matrícula nos servizos de comedor e madrugadores dos colexios de infantil e primaria de Santiago. As inscripcións saberá que facelas do 20 ou 30 de xuño. As admisións faránse por orde de entrada ata cubrir as 950 prazas disponibles. O prezo do almorzo será de 2,04 euros e o do xantar de 3,31 euros. A Reyes Leis tamén habíamos esta mañana a inauguración do chamado Paseo das Estrelas do Comercio. Na rúa de General Pardiñas tratase dunha iniciativa enmarcada no programa Santiago Comercio de Cine que trata de darlle visibilidade aos pequenos establecementos de Compostela. Como se de grandes actores ou actrices se tratara, os comercios distinguidos no programa Santiago Comercio de Cine xa teñen o seu propio paseo da fama. A Rúa de General Pardiñas foi a lexida para ubicar estas estrelas que recoñecen públicamente o labor deses establecementos. Pois queríamos entregar esas estrelas do paseo eh das das de, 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 de cine do noso comercio de cine, que además como sabedes foi unha iniciativa que comezou ano pasado, que nos parecía que había que darlles esa vistosidade, de, un pouco pois pues, a sensación tamén de que son importantes para nós e que son importantes para as cidades comerciantes. Eh como foi unha iniciativa que tuvo moi boa acollida, que lles gustou moitos os comerciantes, decidimos repetirla de novo, a campaña volveu a ser por un comercio de cine porque creemos que realmente eles son os protagonistas. O supermercado El Dubrés foi o gañador na modalidade de comercio veterano e no apartado de comercio e innovación a Estrela Epra Nippon Store en Fernando III Santo. A tenda, Balea Violeta, está incluída no paseo polo seu premio na categoría Comercio Emprende en Nubo Baroni, figura cunha estrela o comercio autor. Na categoría Comercio de Barrio, o primeiro premio foi para a tenda de mascotas e perruquería canina Golfo y Dama, A outra estrela do paseo é a da categoría Comercio Garimo, que recibiu a perfumería La Reina de Saba. E como non hai dúas en tres reyes leis, tamén participaban a presentación da Rapa das Bestas de Sabucedo, que o Concello da Estrada Quixo traer a Santiago esta festa declarada de interese turístico internacional a celebrar do 3 ao 7 de xullo. O tempo que se presentou a festa na Praza de Abastos inaugurouse unha exposición que nos permite coñecela un pouco máis a fondo. Calquera que se dé a unha volta estes días pola Praza de Abastos de Santiago pode coñecer ou achegarse un pouco máis ás orixes e o desenvolvemento dunha peculiar celebración a Rapa das Vestas e que no mercado están instalados uns paneis informativos que incluen fotografías sobre esta festa declarada de interese turístico internacional e que ten lugar en Sabucedo. O Concello da Estrada Elixiu Santiago para presentar esta edición que se celebrará dende o 3 ao 7 de xullo creemos que é un espazo o mellor posible na nosa cidade, capital de Galicia, para contarlle o mundo cale a rapa das bestas, en que consiste, que é o seu espírito e chegar a moita máis xente. Así que, noraboa por contar con este espacio, benvidos a vosa casa que é esta, espero que esta edición se sa de novo un éxito, porque seguro que o será. Na aula gastronómica do Mercado de Abastos, o alcalde da Estrada, José López Campos, tamén falou da unión entre Santiago e o seu Concello a hora de levar a cabo iniciativas de promoción turística. Unha gran satisfacción para nós estar en Santiago. Eu creo que a vinculación que nos une con Santiago e Compostela é moita. Temos feito un traballo importantísimo en relación á promoción e a difusión do entorno da área de Santiago como capital de Galicia e a Estrada, como unha das vilas principais que sempre mirou de frente a Santiago de Compostela e que queremos seguir traballando na línea de colaborar O rexedor estradense destacou a Sabucedo e a súa rapa das vestas como un exemplo de tradición e evolución. E Sabucedo representa ese espírito da Galicia interior, ese espírito combativo, traballador, que quere forxar o seu futuro e que traballa con ilusión por seguir mantendo as, as, as tradicións ancestrais, pero tamén sigue mirando cara ao futuro, traballando na posibilidade no futuro de eh, catalogar a aldea de Sabucedo como ben de interés cultural. O programa das festas deste ano inclui tres rapas, o sábado, o domingo e o lunes. As actividades poden consultarse na página web www.rapadasvestas.es. O Museo Fundación Granel inaugura hoxe a exposición do pintor dominicano Iván Tobar. Esta é a mostra máis completa sobre esta artista e a primeira que se pode ver en España. Antolóxica é como se titula a mostra de Iván Tobar que naceu e estudou Belas Artes na República Dominicana. Ali coñeceu a Eugenio Granel cando o artista marchou como refugiado a América Latina. Logo sería Iván Tobar o que había cruzado o océano en 1963 para instalarse en París e ali a cada seus maiores éxitos como artista. Ata 60 obras realizadas entre 1961 e 2008 son as que reúne a Fundación Granel nesta mostra comisariada por Fran Pimentel. Es por su amistad con Eugenio Granel, que tuvieron varios años tratando de hacer una exposición conjunta en Madrid, que nunca se llegó a realizar y de 30 años después se abre aquí en Compostela. A Crítica cualificó a Obra de Tobar como neosurrealista porque a sus composiciones representan un mundo simbólico y e personal. La exposición podráse visitar hasta el próximo 5 de octubre. Vamos facer unha pequena parada na Praza da Quintana, onde hoxe se están a vivir 12 horas ininterrumpidas de música jazz. Trátase da maratón de clausura do ciclo 1906, que por sétimo ano consecutivo conmemorou así o Día da Música. A maratón arrancou ás 12 do mediodía e prolongarase ata as 12 da noite. Con esta proposto aire libre, ponselle punto e final o ciclo 1906 de jazz, que lles permite artistas teren a experiencia de tocar en lugares emblemáticos das cidades lonxe das clásicas salas e clubes de jazz. O certame chegou a 12 cidades de toda España e a Santiago foi a elixida para esta particular clausura. Ademais, xa algún concerto no teatro principal e na sala da Dodadá. Te seguro que ningún deles chegou a tanto público como as actuacións doxe que se toparon cunha praza moi animada e moi concurrida grazas ao bo tempo e a chegada dos turistas. en clave deportiva, contamoslles que hoxe o Santiago Futsal anunciou unha boa nova para seus afeccionados. A pesar dos problemas económicos, o club continuará na primeira división de fútbol sala a próxima temporada, despois de atopar un patrocinador que ainda non foi desvelado. Por outra parte, a entidade tratará de reordenar as súas débedas mediante un concurso de acreedores que se vai presentar o mércores da semana que ven. O Santiago Futsal ten xa toda a documentación lista para presentar o próximo mércores un concurso de acreedores que lle permita, sobre todo, reordear as súas débedas e fixar acordos para poder facerles fronte. Así o explicou esta mañá en rolda de prensa o presidente do club, acompañado pola abogada que está a levar o asunto. Ramón García asegurou que foi unha decisión difícil, pero necesaria para comezar a encauzar de novo a entidade. Es difícil porque el concurso tiene siempre un componente negativo, entonces estar buscando patrocinadores por un lado Y, de, y ir a concurso por otro es muy difícil de explicar. Generalmente la idea que se tiene del concurso es como, bueno, como una antigua suspensión de pagos o quiebra, ¿no? Que es el paso previo a desaparecer. De hecho, evidentemente eh concursos que acaben con la empresa que se continúe su actividad no son muchos. No son muchos. Pero o pero mundo do deporte en iso tamén é un pouco distinto. E, si, por antes, se si analizásemos o porcentaje, eh, eh, clubes deportivos ou asociaciones deportivas que entran en concurso e que desaparecen son poucas. Pero no medio de todas as complicacións, o club ve un pouco de luz. Unha empresa santiaguesa será o patrocinador principal para a vindeira temporada, pagará o canon para seguir na competición e aportará entre o 40 e o 50% dun orzamento que se fixará en 400.000 euros. Sí, que vamos a salir la temporada que viene. Eh, hay un patrocinador ya que es quien va a anticipar la, el canon que hay que pagar la semana que viene para poder participar en División de Honor. Es un patrocinador que en este, en este momento pues, entiende que aún no es procedente eh, dar su nombre, que más adelante sí saldrá. Son personas que esta temporada van a estar vinculadas al club. Va a haber unha importante remodelación de la junta directiva, se va a incorporar nueva xentes. O presidente asegurou que o club conta con implicación total do adestrador Santi Valladares. Agora queda traballar para configurar un plantel que será moi diferente o da temporada pasada e que loitará pola permanencia. Ainda así, a entidade confía en que algúns xogadores continúen e con eles está tendo conversacións estes días. Atenda a nosa axenda cultural. E Meteo Galicia conta cales son as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañana será unha xornada inestable en Galicia. Os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos intermitentes e as temperaturas non experimentarán cambios significativos. Os ventos soprarán en xeral frouxos de dirección variable. No sábado continuará a inestabilidade atmosférica. Con esta situación, os ceos estarán parcialmente cubertos con chubascos máis probables pola tarde ocasionalmente treboentos e acompañados de aparato eléctrico. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e o vento soprará frouxo e dirección variable. No domingo, predominarán os intervalos de ceos anubrados con chubascos e as temperaturas seguirán sen cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable, predominando o componente sur pola mañá e a componente norte ao final da xornada. Mañana en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos pola tarde. Os ventos serán frouxos de dirección variable e as temperaturas manteránse sen cambios. Así a máxima será de 24 graus e a mínima quedará en 14. No sábado viviremos unha situación moi semellante a do Benres, con ceos anubrados e chubascos pola tarde. As temperaturas baixarán lixeiramente e os ventos serán frouxos de dirección variable. Domingo agardan seceos con alternancia de nubes e claros con chubascos pola tarde. Os ventos serán frouxos de dirección variable pola mañá e do nordés pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 14 e os 23 graos. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas de hoxe, xa saben que poden seguir pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos regresamos mañá a partir das 8 e cuarto da tarde. Grazas por estaren aí.